Dando as gracias no nome meu e creo que de todos os galegos e as galegas, os profesionais que o longo de todo o verán, o longo de todo o ano, pero de maneira excepcional no verán, en condicións moi extremas, nas máis extremas, eh, acompañados de falta de auga, velaron pola seguridade de todos os galegos e as galegas.